Hola, son Paula Cabaleiro, son xestora cultural e comisaria de exposicións, directora de Cultura da Diputación de Pontevedra e apoio o programa de las FEST, un programa festival fundamental para dar visibilidade e poñer en valor a muller creadora dentro da arte urbana en Galicia. Por suposto, apoio este proxecto, Píntanos de las FEST.